Pasta feita con castañas ou patés de distintos sabores poderánse atopar nas feiras de produtos ecolóxicos de Monforte de Lemos, Viveiro e Lugo, organizadas por CREAGA e promovidas pola Deputación de Lugo cunha chega de 25.000 euros. Este plus que ten a agricultura ecolóxica, sin lugar a dudas, fan que explotacións que moitas veces non serían sostibles pola súa dimensión, si aporta isto o suficiente valor engadido para que sean sustentables de cara ao futuro. O Executivo Provincial e os tres concellos implicados amosan o seu compromiso cun consumo sustentable e que promove o produto local nunha cita que nesta edición leva o nome de Agora Verde. Creemos firmemente en que pode ser unha alternativa importante para o noso rural. Creemos que se pode buscar o aproveitamento do chan, o aproveitamento do só a través da agricultura ecolóxica nunha superficie como un concello como de Lugo de 330 km², no que 80% desa superficie é rural, ten moita capacidade todavía de crecemento. Tres citas que se reparten en tres fines de semana de agosto e setembro, nos que, ademais do mercado, contarán con diversas actividades. Durante estas xornadas, cun horario de 10 a 22 horas, se pode degustar estes produtos e se ofrecerá unha masterclass de como cociñar produtos ecolóxicos. Teremos tamén uns talleres pos nenos. E que tamén será un punto de información sobre o produto ecolóxico. É unha honra acoller entre os días 30 de agosto e 1 de setembro, tal como se indicou tamén aquí, nos xardíns Noriega Varela, perto da ría, unha destas feiras servirán para achegar a agricultura ecolóxica aos veciños e veciñas de Lugo, Monforte e Viveiro, ofrecendo información sobre este sector. Esperamos acoller unha boa representación de produtores ecolóxicos galegos e, por suposto, unha excelente resposta do público. Como xa se dixo, durante os días 24, 25 e 26 de agosto, venres, sábado e domingo, teremos a posibilidade de disfrutar das actividades programadas en torno á agricultura ecolóxica. Na cidade de Lugo terá lugar do 4 ao 6 de setembro. A provincia é todo un referente en Galicia en produtos ecolóxicos, segundo o informe presentado por CREAGA. No último ano creceu case 1.000 hectáreas a superficie con certificación ecolóxica, o que supón que xa case alcanza as 15.000 hectáreas. Lugo tamén destaca na superficie de cultivos permanentes ecolóxicos, con máis de 3.700 hectáreas. Deste informe tamén se destaca o tipo de operadores, onde Lugo é unha potencia en produtos vexetais e de procedencia animal. E ao mesmo tempo que creceu a oferta, tamén medrou o volumen de ventas, que entre 2015 e 2017 chegou a duplicarse na provincia. Unha mostra de que Lugo aposta pola produción ecolóxica.